Eu penso que absolutamente sí. Penso que todo o mundo que ten unha carreira pode ser profesional, pero hai certos temas que requiren, pois, como ti dis, dun certo tacto, por así dicilo, especialmente cando hai persoas involucradas nos temas, é dicir, o tema dos incendios xa non é só a catástrofe medioambiental, senón que hai persoas que se está quemando a casa, literal. Entón, aí eu penso que no momento que se involucra a vida dunha persoa, aí ti tes que deixar tamén un lado o teu traballo como xornalista en sí e pasar a ter un pouco de man e de tacto, porque ao final, antes que xornalista, ti eres unha persoa. E sobre todo moita labor de empatía, non? Exacto, eso. Empatía porque estás falando con xente, moita xente que acaba de perder todo. Todo, porque ti imagínate que é a túa casa, é a túa vida, ti tes ali todos os teus recordos e demais, moita xente que tamén nesta vaga non houbo vítimas mortais aquí en Galicia, pero sí que moita xente tivo que acudir ao hospital e demais por inhalacións de fume ou que sexa. O sea, quero dicirche, isto é un tema que require de moitísimo tacto á hora de falar coas persoas.